estamos empezando o club de lectura deste ano, estamos todos moi contentos, tomando chocolates e galletas, e imos empezar a ler libros. Vale, eu son a encargada da biblioteca do club de lectura de terceiro e cuarto da ESO. Este ano temos pensado con poucos recursos facer un montón de cousas. Espero que pasemos ben, que leamos moito, e non sei, que tomamos máis chocolates, máis café como este, todos reunidos, para pouco. Eu non. Acabo de chegar a ESO e gustame moito a lectura e viñen a este club porque Clara é a coordinadora xeral dos clubs de lectura. Vai na facer mellor que o ano pasado. Moito mellor que o ano pasado. Esta é acabo de chegar e creo que vou pasar moi ben, me gusta moito. Este ano tamén se apunta ela que leva 3 anos con el. Sí, 3 anos.